O Concello de Lousame vende cambiar os xogos do parque infantil de Vilacova, continuando así co seu plan de mellora nos parques infantis do municipio. O Concello de Ribeira informou de que con motivo das obras que se están desenvolvendo na rúa Rosalía de Castro, a partir do día de mañá vaise cortar o tráfico rodado trámoda tramo da De Bandita rúa, comprendido entre Marcial de la Daliz e Lugo. Co fin de permitir os vehículos ata a Praza do Concello, vai reordenar temporalmente a circulación na zona, invertendo o sentido na Rúa Lugo, a que se accederá dende a Rúa Cristóbal Colón. Ademais, na Rúa Marcial de la Daliz só se poderá circular en sentido ascendente. Por outra parte, durante estas obras limitarase o peso máximo autorizado respecto aos vehículos que baixen polo tramo superior da Rúa Rosalía de Castro a 3.500 kg por mor da empinada pendente que logo teñen que afrontar en Marcial de la Daliz. Compre lembrar que a actuación que se está a efectuar en Rosalía de Castro consiste na creación dunha plataforma única a través da pavimentación da zona de calzada cunha capa de formigón con franxas de pedra intercaladas. Estímase que a duración dos traballos será de aproximadamente tres semanas, Despois das cales será reaberta a circulación de vehículos.